por formar parte cada tarde da parroquia do Tiberazo, un concurso que quere repartir eses 50.000 euros. E por 50.000 euros, bueno, ou igual por algo menos, veñen a parella que hoxe estará aquí concursando no Tiberás. Algún deles igual lle sona. Veñen de Vimianzo e son Juan Pai e Juan Fillo. Adiante! Que tal, Juan? Que tal, Juan? Adiante. Dicía eu que algún deles igual lle sona. Evidentemente, Juan Pai. Pode sonar Juan Pai. A que te dedicas, Juan Pai? Bueno, eu son funcionario. Ui, cando dicen así, ou poñen multas ou... Mellor dito, son conserxe dun colexio, pero pues... queda máis fino de funcionario. Conserxe dun colexio, ou vedelo ou tal, está moi ben. Bueno, aquí temos a teu fillo, Juan Fillo, que non é a primeira vez que ven. Aquí non penso. Tampouco é a segunda. Hoxe ves customizado, non sei se ves disfrazado de Soto de Bastos ou... No. Se llevas promoción a Bertín Osborne, que tamén vende xamos e cousas destas, ou... Por que che deu por aí? Que va, dome por aí, porque aquí xa viño concienciado de que é probable que leve un samón. E dixen, pois soamos samón. Xa viñeches 2 veces? E o que ganaches foi o xamón. O xamón. Que estaba... O primeiro estaba moi bo, o segundo xa comindo malajana. O segundo xa... Normal, habendo cartiños polo medio sempre vai un con máis alegría. No primeiro programa, no que Juan veu, non veu co pai, veu con Cristian, e pasou isto. Agora o que queda, o que tanto vos dá a vos, o pulsador aquí, que mallastes nel como no pulpo. Antes de marchar podemos dar unhas máis, ainda que se acabara todo. Bueno, hasta patadas se queredes, ou acabar, cando acaba o programa, levádelo para casa se queredes. Vale. Vale, vos de saco de vos, que está gustando moito. Piedra, papel, tijera. Vos veredes. 2.000 euros en piedra, papel, tijera, bueno, Pero canto antes, ou apretamos o botón e arriscamos, ou plantámonos. Que damos? Unha máis, arriscan! Temos que dar máis. Eso significa que vamos a ganar máis. Ah! Que esperabas, joder, que esperabas? Como iba a ser a de 2.000, a ver? Por que non? Doliños, foi un chuculú, unha palabra que xa que Juan tela moi interiorizada. Non sei como viu o pai ou o fillo nos programas, ti, que tal o biches? No, que eu son un taxista que estaba ali e díxeme que o trouxera aquí. E liou. No, vino ben. De verdad que me gustou. Díchelo ben, home. De maravilla, de verdad. No primeiro e po segundo repetimos as categorías, creo que todas, non? Sí, Eran as mesmas categorías, as 10 mesmas categorías. Como reloxos, por exemplo, que collestes as 2 veces. Non volvín a Santiago, macho. No, igual non te reciben de moi boa gana en Santiago. Reloxos, pois. O reloxo da Catedral de Santiago é máis bello que o da Porta do Sol de Madrid. Porta do Sol ten que ser máis da hora, Santiago iban sobrados. Non terán para Julias, pero para a Catedral. É unha teoría, é unha teoría. A Catedral parece-nos que é máis bella que a Porta do Sol. Unha simple porta e... Pode ser. Preguntamos polo reloxo, pero bueno. E co reloj foi rentar. ¡Es certo! ¡Sí, señor! Dale un bico, ben o merece. Sí, señor, hai que ser agradecido. E por aclamación popular, volve a estar aquí Juan. No segundo viñache con Damián, non con Cristian. No terceiro vas vir con pai. Igual a culpa é tú, non pensaches eso, digo eu. É o medo que teño, pero bueno, ahora que quedei sin amigos, teño que tirar de familia. Para quedar sin pai. No, por mí, o pai, eso jamás, eso nunca falla. No. Fallar fallou tamén a última rolda do segundo programa. Tamén acabou en Chuculú. Guerras logo. Sí. A Segunda Guerra Mundial remata coa entrada do exército soviético en Berlín. A ver, chegou ali o exército e acabou a Guerra Mundial. Aí tuvo que empezar o Cristo grande. Chegou... Non. Dixeron falso. Pois é falso! É falso! Ahora estamos casi na mesma situación que a da outra vez, porque ahora tiñamos... Iba a dicir. Tiñamos unha de 500... Unha de 1000 e unha de 2000, creo. Unha de 1000 e unha de 2000, pero agora a última é de 2000, o sea que é probable que abramos todo, eh? Apretamos o botón e a ver que pasa. Pero non sei que... Dase ti. Dale. Estaba Valeira, esta boneca número 4.
É o rei. Non está de ser. Con Damián tampouco, con Cristian tampouco foi. Mandamos un soio de as dúas exparellas de Juan. Agora a ver se con teu pai. Hai que dicir que ese día fixémolo perfecto en canto a respuestas, acertámolas todas, Sí, a mellor fomos. Eso será como España antes da Eurocopa aquela de 2008, xogamos como nunca, perdemos como sempre. Pero bueno, xogar somos o mellor. Ahora con os cartos. Agora a ver se nos sorría a sorte nesta terceira vez. A terceira irá vencida, ímolo ver. As bonecas, bueno, eu non sei se presentarches ou xa sabes o nome, prácticamente. 1, 2, 3, 4. Hai dúas baleiras, o resto todas teñen cartos, dúas gardan 500, dúas gardan 1000, outras dúas chegan ata os 2000, hai unha con 5000 e a maior de todas, a que garda os 10.000 euros, que sumando todas esas cifras teríamos un bote de 22.000, pero se facedes perfecto. Que pode ser, oye, pode ser, hasta agora foi a cousa mal, pero igual, Juan Perfecto xa levamos 50.000 euros. Contestando correctamente as 8 preguntas e abrindo todas as bonecas sen pasarnos, levarían esa tan agradable cifra de 50.000 eurazos. Aí está. O plan para os 50.000 segue sendo o mesmo? No. O plan nada, eu vosotros o currículum que lo deixei aí. En serio, digo, en serio. Está ben. Nada, se non levo outro salmón, levar algo de cartos. É que como meu pai non teño que repartir, que ven todos para a mesma casa, como eles teño que repartir. Que pájaro. Pagar algo gasoil, polo menos. O gasoil non me ve. Entonces, con 500 a firmo e marcho. Bueno, se con 500 arreglamos, o xamón xa o levas posto, pero o medo do chuculú segue estando aí, porque se fallamos unha pregunta... Chuculú! E se abrimos unha outra que estea a baleira... Chuculú! E aí ese con coro final, sí señor, freestyle, aí gusta o mesmo, Que vayamos aí improvisando, xente desperta, ollo, que este repite, Juan, ven co pai, ven de vimianza, veñen polos 50.000, comeza, o ti verás, imos alá. Despertamos, poñémonos a tono, acabaron os documentales, arranca o ti verás. Bueno, hai que escoller. Por que dicías ti que a 7 que non? A 7 non a collas, Va, pois a 7 non. Non gusta a 7. No, porque a de Raúl non o quero. Pois, non sabes gol. Vou coller a 8, que outro día 8 foi a que me fastidiou a partida. Bueno, logo. Vou coller a 8. Pois polo 8 comezamos. Ora, imos as categorías. Serán as mesmas, cambiarán... Va, non fastidies. Salsas do mundo, gatos famosos, verbas, ríos, sargadelos, reloxos, vimianzo, delfíns, guerras e primeiros auxilios. E les ocurriste, O do xamón. Só logo son un gato tamén, é unha verba, non todo. Son as mismas outra vez. Da igual, deixar así as que máis sabemos para o final ríos mesmo. A ti dacho Río, a verdade moi bien. Eu non me río, pero bueno, ríos, soño. Bueno, a ver se non afogamos, ainda bo é. A ver se nos Marcamos ríos ríos. un pouco, veña. Xa che digo. Pero antes, rápidamente repasamos os comodíns. Xa sabe de memoria, pero posta a casa, que estén atentos. Botar un ollo, comodín que é un seguro que podemos empregar antes de abrir calquera das matruxas. Segundo comodín, o de consulta, que nos permite botar man deste fantástico público que hoxe nos acompaña. Graciña, por estar un día máis conosco. E o terceiro comodín, que é o comodín do raio X, que é o comodín máis importante, que é o único comodín que se pode usar na rolda final. E para poderlo usar, temos que chegar con 5.000 euros á rolda número 4. Se así o facemos, teremos esa axuda para a rolda final. E se queredes xa, adiós ríos e adiós fontes. Imos coa pregunta? Adiós regatos pequenos. Veña logo. O río Texo desemboca en Porto, certo ou falso? Río Teso. Bueno, eu non sei onde está o río Teso e onde está o Porto creo que é o Douro, non é o do Teixo. Creo, Neste caso, hasta ahora éramos dous burros sempre. Neste caso, é dicir que sabe máis camiños. Cando iba á escola era Tajo, que non era Teixo, pero bueno. Pois non me moveron dos sitios. Pois eu, viño Douro, eu creo que o do Porto que é Douro. Douro en Santiago, ali hai unha mina e todo, teño un amigo traballando ali, pero... Eu vou apostar por falso, pero... Pois da cara vou facer caso a ele. O pai di falso, que di o fillo? Eu digo que digo o pai, macho, o pai manda. Eu vou dicir que é falso. Manda aquí diante de Teño xente, seguro, tamén, pero... Normal. Onde manda un pai, os fillos calamos. Marcamos entón? Sí, Dalle aí, falso. va. Veña, dale, tío, que... Colleu. Eles din falso, non, que non lle, quieto. Que pasa? Agora marca, despois xa Ai, marcas ti. que Que repase non non ten nada que ver. Quieto. Sabe la miña manía.
Marcamos primeiro. Marcamos falso. De tal pautada estilla. O fillo tamén era envenenado por tocar e tamén o fai. Perdón, mandireu, non era Sí, iso. tiro miña chamamente, chamadamente. Pero primeiro temos que comprobar. Claro que é falso, agora sí. Nótase que o pai sabe de xeografía, É unha escola no mes. Normal, o Texo desemboca en Lisboa, en Porto, é o Douro, o río Douro. Por tanto, agora sí, agora gañamos a boneca, temos a número 8, xa é vosa. Agora apertades o botón cando vos queirades. Ahora dai, tío. Non, dalle, veña. Ai, agora non lle ninguén. Eu dei unha pila de mesa. E hai boneca, 500 euros. Vos diredes, se seguimos ou se nos plantamos, non sei. A teoría de que hai que chegar con 5.000 euros a quinta pregunta. Pois veña, damos. Non, os 5.000 ainda nos queda. Vamos alá. Veña. Más. Boneca 2000. Boneca 2000. Sí. Ti entendeches mesa, non? Que hai que chegar con 5.000 euros. Paramos eses 1.000, despois hai que acertar 3 máis con que teñan cartas como para chegar a 5.000. Veña, é a primeira, dale outra vez. A por 2.000. Sí, total, estes cartas ao final non chegan. A ver, permiso. Por suposto. Tamén ten 2.000. O pai ten toque. Ten panel de premios. Temos esta boneca por abrir e temos 3 máis. Se seguimos a este paso, a 2.000 euros por rolda, chegamos. Rolda número 4 serían 8.000 euros. Temos que chegar a rolda número 4 con 5.000. Vale, pois esta abrimos unha máis. A ver se é de 5 ou de 10, senón tampouco non vamos estar arriscando nas outras 3 todas así, Que vos digades. Sí. Polos 5.000, queredes xogar? Sí. É que estes 2.000 non van chegar ao final de todas. Eu tiro unha segunda. Veña, dalle, que nos partes. Vamos aí. Pois non tiña nada máis. Pasámonos de frenada. Está a baleira. Pero a boneca de 5.000 pola que íamos e tamén a EDET seguen dentro. Agora se damos con ela na rolda número 2. Estar chequendo a pata. Estou metendo a pata de caralho. Botamos gelaca, se queres, ou algo. Segunda boneca. Que veña, escolle ti unha hora. Non escolla que xis. A número 3. Pois veña. A 3 logo. Coa 3 xogamos. E a segunda pregunta, sobre que vos apetece? Jarras, caras. Has de ser listo para ti e depois, por exemplo, gente... No, vamos dalle para buscar Herrera. Pois veña, Herrera. Guerra que nos compra a nós. Por listo non, por Herrera. Marcamos guerras. Pregunta. Na Primeira Guerra Mundial, España foi neutral. Certo ou falso? A ver, eu destas cousas, se soupera, non andaba vestido esa por aí antes. Ten razón. De moi listo non é, pero... Eu xa non me acordo de primeira, máis. Eu tampouco. Se queda moi para atrás. Eu ainda non sei ni como vai España agora, como vai na Primeira Guerra Mundial, non? A ver, di calquera cousa, Certo Eu ou digo falso? falso. Diría que falso porque, en parte porque non estou moi seguro, pero fui neutral na segunda, na primeira ni idea. Se dis que foi falso, estamos dicindo que se posicionou na guerra dun bando ou do outro, pero que participou na Primeira Guerra Mundial. Sí. Sí, así, Creo que algo... Houbo guerra logo. Algo de guerra. Marcamos? Marcamos. Sí, veña. Falso. Certo, decíades? Sí. Ou falso? Falso. Din falso. Vamos, quero liar, Comprobamos. Pois era certo. Foi neutral tamén na Primeira Guerra Mundial. Non
non participou nese conflicto Ese non entre o participou ano ben, 14 e o ano 18. Matruxa número 3 que non vai sumar na nosa conta. A ver se non viñera moi chea. Vamos lá abrir. Baleira non ven. Baleira non ven. Pero moi cargada tampouco. Está ben, Unha das bonecas máis rinciñas, as mellores seguen dentro. Temos as dúas bonecas máis grandes, tamén temos as dúas peores, as dúas baleiras, pero ainda temos moitas opcións de conseguir o comodín do Raio Xe. Imos a rolda número 3. Juanes, vos diredes. A 5 mesmo. Sí, home, sí, a 5. Cinco logo? Sí. A 5 pode estar ben. E de terceira categoría. É que teño pánico de dicir reloxos. É que me Vamos a dir reloxos. Reloxos. Que manda? Veña, reloxos, pero vamos a Non traditar. sabemos de reloxos tampouco. Vamos Canto traditar. antes reloxos. Veña, reloxos. A ver se non nos doe. Marcamos reloxos. Imos ver. O Big Ben de Londres e o reloxo da Catedral de Santiago teñen o mesmo número de agullas. Que as debería saber Juan, polo menos. Certo ou falso? Eu sei cantas ten o Big Ben, pero o de Santiago non sei cantas ten. Pero seguro que te preguntamos de outra vez, noutro programa. Xa, xa. Xa está. Mátame camión, dádeme unha soga que me colgo, de verdad, por favor, Díselo de broma. Non me metes en sustos. Estamos daquela. Eu de Santiago sei cantos ten. Eu tamén, que tamén son... Daquela non. Era unha broma porque fui que... Xa. Na bromas non, eu xa de vos xa non espero bromas, eu xa só sufro aquí, porque de verdad. Eu que sei, xa que... Vamos dicir que é falso. Eu que sei, as agullas que ten o reloj de Londres. Pero de Santiago sabemos cantas ten. Santiago ten unha, non? Ten unha máis. Pero para Reyes, regalo yo outro. Bueno, está, se lle compra, está ben. Se levo... O que ganes de aquí. Se levo cartos de aquí como para comprar unha Julia, comprei, ben. Maravilla, hermanamento entre Vianza e Santiago, está moi bonito. De calcetar, O Big Ben... Non se lle vale. Que marcamos, certo ou falso? A ver, o Big Ben ten unha sola. Eses non, cos ingleses é como que teñen esa. Tamén, teñen que ter máis que nós, por forza. Algo máis tranco. Son ingleses, teñen. Que Veña, marcamos por aquí era entón? falso, veña, marcamos falso. Marcamos falso? Falso. Seguro, non? Sí, seguro. Ao final ninguén podemos ir a Santiago, nin a Ninguén. Londres. Marcan falso. E non será certo. Claro que é falso, por forza. Por forza. Temos outros de ambos reloxos, o de Londres, un dos máis famosos do mundo, o Big Ben, aí vemos 2 horas, está marcando as 3:30 case. O de Santiago só tiña unha agulla, como vos ben dicíades. Aí o vemos, na torre da Berenguela. Esta vez estudiamos a elección dos reloxos, xa foi a cousa mellor. A ver se a Matruxa número 5 tamén nos premia, aí ten 20 cartiños dentro. Apretamos o botón cando queirades. Quero darte. No, aí. €500. Hai que abrir, cañón, por arriba. Hai que abrir. Sí, eu A pensei que tope. dijo que vou ir polos 500, pero quero cartos. Hai que abrir. Sí. Cando se ve o coloriño hai que aplaudir logo. Cando hai colorín, cando ves as fume... Ponedes aquí a boa señal, se hai color dentro. Se hai fume... Se hai fume, negro, se hai fume, xa che digo. Veña, dai. Apretamos logo, A botón. Sí. sen medo. Hai 1000 euros. Pero te podes. Porque estou pensando, ahora mismo temos 1000 euros na máis. E quedanos por abrir esta máis unha máis para... Efectivamente, estamos na rolda número 3, sumaríamos Marchamos, con esta boneca que seguen. Temos 1000 euros e marchamos, Se os dera. Panel de premios. Facedes vosas cábalas agora. Pode ser a de 10, a de 5, a de 2000, ou que só teña 1000. Temos que abrir a ver se é unha das outras. Se é a de 5000, sai perfecto. Bueno, pues nada. Polos 2000 imos, de Bueno, momento. de 2000, claro, que hai que mal. Pois, ánimo e sorte. Veña. Vamos alá. E hai 2000 euros. Ben.
ben, familia, imos ben, E vou dicir a você que imos ben, non? Imos ben, imos ben. En 32 anos nunca tamén fomos. Ora, a ver como acabamos tamén, Bueno, que? Probamos esta, mamás. Veña, dalle aí, va, ten que ser. Dámoslle logo. Vamos alá. E hai 5.000! Ollo! Xa se nota que veñen resabiados, que botan ben as contas. Juan xa está na cabeza. Xa dice cos 5.000 xa. Coidado. Pois vai mellor, Ahora plantámonos esa, chico. Vale, pois, A ver, plantamos xa. pode ser a de Non perdemos 10.000, o pero tempo. con estes 5.000 a mí xa me valen para... Vale. 5.000 euros que hai que ter nesa gente pregunta. Perfecto. Plantamos con 5.000. Plantamos. Sí. Pois con 5.000 euros inauguramos a banca desta familia de Mianzo. Aí está. Agora, aguantaros unha roldiña máis, acertar a pregunta, gañar o comodín do Raio Xe, felices, pero sempre cando non haxa aquí 10.000, non? Que perder 5.000 euros así de golpe... Había algo dentro? Non hai máis! Non hai máis! Ben. Temos 5.000 na banca, se aguantamos unha ronda máis, conseguimos o Raio Xe. Imos polo número 4. Vos diredes? Coña 7, Pois veña, 7. 7 logo. Sí. Sacámoslo adiante, 7. E a ver a cuarta categoría, pregunta importante esta, Veña, Vimianzo. Ui, Ti conoces Vimianzo? Home, cantos anos vivindo en Vimianzo? cantos? Anos vivindo en Vimianzo. Eu 32. Eu 34. Moi mal se nos ten que dar isto. 33, va ben 33. Marcámoslo logo. O primeiros auxilios. A que primeiros auxilios, ahora que xa son socorrista, fallar esa sería un baixonazo. Pode levitar se queres, cuidado, non pode ser, No, a ver. Se ten que ser, ten que ser. Vimianzo, veña, Dalle Vimianzo. Vimianzo logo, marcamos Vimianzo. Xa me arrepinto. Bueno, ímolo ver. A ver que hai detrás. O castelo de Vimianzo comezouse a construir antes do descubrimento de América. Certo ou non é certo? Mira, espera, América foi no 1492. Vale, Preguntas ou 1492. Pregunto, mas afirmo, sabes? Daquela maneira. Sí, non, xa se ve. Ahora teño, estamos no 2017, resta de 550 anos. Esa o sei susto. Sí, mira, do asalto cúmplense 550 anos este ano na festa. 550 Sabes anos, que Sí, faláramos. Vale, entonces, se cumplen 550 anos e os restas ao 2017, o castillo tiña que dar feito xa no asalto. De feito, o asalto foi xe romper o castillo. Que non romperon, está ali. Entonces, o castelo de Vimianzo comezouse a construir antes do descubrimento de América. Certo. Marcamos certo. Certo. Marcamos certo. Botaron as contas no público aí. Que locura. Xa ten público rí, a ver se non choramos. Pois claro que é certo, home, claro que é certo. Ben. Non, joder, Eu mandei a escola, pensei que non iba, Pois mira, ao final valeu, a resta xa domina. Temos o pueblo completamente cheo ahora mismo dos carteles de cúmplense 550 anos. Xa tenemos un número aquí. Como perdela. Pois mira, ao final valeunos ben ter esa data na cabeza. Agora temos 5.000 euros na banca. Se está Valeira, palmamos o comodín. Dios. Tedes o comodín de botar un ollo se o queredes asegurar. Entonces collémoslo como dindo botar un ollo. Hombre, sí. Parecemos boa opción. Eu facendo caso ao fillo, este é increíble, man. Hai que fiarse de vez en cando, Sí. Comodín de botar un ollo. Comodín que usamos, rolda número 4. De que nos vai permitir coller o comodín do Raio Xe e incluso poder sumar algún cartiño máis. Tiña algo dentro esta número 7. Tiña carto. Vale. Tiña 500 euros. Está perfecto. A pata esta... Pata da lata. Pata da Da lata a pata. Sí, mala chapiña, perdón, que te interrompo. Ah, esa era da túa Esta é sobriña, non? miña Ou fillada. Que se chamaba? Yasmina. Yasmina, queridinha, a ver se hoxe teu tío ou teu padriño che compra algo que leve daqui. Se leva algo, Dios mío. A ver se o leva. A ver se o levamos.
Camiño deso vamos, Se nos plantamos, temos 5.500 na banca, eu como din. Queredes arriscar ou queredes plantar? Queremos plantar. É o seu, non? Hombre, Que di o pai tamén di de plantar. Sí. Plantar, non. Pois plantámonos neste instante e sumamos 500 euros máis á banca de Juan e de Juan. Imos ben, 5.500. A maiores, o comodín do Rayo Xe. Usamos o de botar un ollo, pero a cambio obtemos o máis importante dos comodís. O que nos vale para a rolda final. Boa cousa, boa axuda. Ben. Isto pinta maneiras. Agora quedamos a ver o que hai dentro desta boneca dos 500. Estará valeira, terá algo máis? Algo máis tiña? 1.000 euros, cando menos. Só 1.000 euros. Xa estamos nos 2.000. Parece que pintaba ben a cousa. Temos a de 5.000 fora. Quere decir que se hai unha boneca dentro, se hai a de 5.000, é que é a dos 10.000, é que é a boneca máis grande, é que é Rocío Jurado das Matruxas. Había algo máis? Había 5.000 euros, hai tamén a boneca dos 10.000, era máis grande. Esta matruxa número 7. Pero bueno, familia, nin tan mal. Temos 5.000, temos o Rayo Xe e temos ainda máis cartiños que podemos engordar a banca. Se lle damos que as 3 mellores bonecas que nos quedan, sumaríamos outros 4.500 euros, marcharíamos daqui con 10.000 euros para Vimianzo. Non está mal. E maiores dos cartos, outro xamontiño. Iríaste con 2 xamós, Juan Pai para Vimianzo. Xamón non, por favor. Mais xamón non, oye, senón Donadio, nós aquí quedamos con Está todo de xamón. Alguén do público estará encantado de que lle noides o xamón. Pa bocadillo, Diego, aí, hai ansia, caramba, hai ansia. Pero antes, acertamos a pregunta do persoeiro. A ver se vos son esta rapaza que pola vosa zona traballa moito, Tamén lle gustan os tatuaxes, as tatuaxes como aquí Juan. E efectivamente é SES, aí está. Unha das grandes voces, das grandes músicas do noso país, SES. Coa que hoxe nos xogamos a pregunta do xamón. Pregunta sobre SES. O alcún artístico de SES son as letras iniciais do seu nome e apelidos. Será que sí ou será que non? Tantos anos, sei. Vino un par de veces a tal, pero... Ela que sí. Carballo e punto, nada máis. Certo ou falso? Eu digo falso. Bueno, pois veña, falso, Tomás. Salvo o pai, dixeron falso. Acertaron, fallaron, SES, tínolo ti. Iso é certo ou iso é falso? Pois iso é... falso. Mira o pai como sabía. É falso. Contanos. Ese, como me chamaba miña nai, como me chama miña nai e moita xente do meu entorno, porque, bueno, eu chamo María Xosé e aos Xosés en moitísimos sitios, en Portugal tamén, pero sobre todo na zona de Bergantiños chámanos Sesi, e miña nai sempre me chamaba Ses, e de aí quedou ese alcume. Pois aí viña o alcume de SES, a pregunta era falsa. Bollo, po xamón, tamén ten o pai bollo. Po xamón, ahora a ver se temos bollo para as matruxas, para as que nos quedan. Temos as dúas máis reviradas dentro, as dúas valeiras, témolas que evitar. Se damos sumadas outras 4 matruxas, este pai e este fillo de Vimianzo poden ir para lá con 10.000 eurazos. Imos a rolda número 5. E vos diredes? Abrimos un par destas de aquí. Bueno, que, mira, deixamos dúas. A 9 ou a 10, escolli ti, dame Juan. Que escoito escollendo A 10, Pois veña, a 10. A 10 logo. Coa 10 xogamos. En categorías repasámolas: salsas do mundo, gatos famosos, verbas, sargadelos, delfíns e primeiros auxilios. Veña, pois vamos a atacarle. Gatos famosos. Sí. Veña os gatos. Gatos famosos, dixeron. Pregunta. O gato da serie de debuxos, os trotamúsicos, tocaba a guitarra. Certo ou falso? Dixocho que tocaba cada un, Non me digas. e dixocho o nombre dos 4, e ainda che canto a canción. Bueno,
Por ahora, os pouquiños. Non te quedes, non te quedes. O gato, como se chamaba? A saber, o burro era tonto. No, pero teche polo gato. O, espera, Non sabías eso me todo. descartando. Eran Lupo, Coqui... É que non me sei o gato susto. Lupo era o can, Coqui era o jalo, tonto era o burro... non me sei o gato, tío. Bueno, digo de outra forma. O gato tocaba a guitarra? No, Quen tocaba a guitarra? o jalo. E o galo chamábase? Coqui, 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 Coqui... Eres el rey del corral. ¿Ves? Ahora vou... Que se me... Vale. Eu creo que tocaba a guitarrina. Pero ti cando viste isto? Eu teño 32 anos, nada máis. Se tiña libros na casa, se tiña hasta libros dos trotamúsicos. Na súa época pegaron fuertísimos trotamúsicos. Sí, home. Traballaban moitísimo. 2, 3, 4 somos, 4... Vale. A canción sábala. Ao final vou fallar a pregunta... Non, esperemos que non, mas sabendo todo, máis se nos ten que dar. Que queres marcar? É que non me van a imagen do gato, pero que a guitarra tocaba Kiko fijo. Kiko, Matamoros. Falso. Coqui, non? Ahora vou fallar, vou quedar como un pingao. Bache de Kiko, ahora non sei, non, eu sei. Kiko era o jalo. Ou Coqui. Pousa, me estás liando. Estás liando, Sí, estás tes razón, liando. sí que tes razón, no. Que dixeches, falso? Falso. No, Falso pero- logo. Sí. Non cambiamos. Non dubidamos. Falso. Marcamos falso a de unha. Sí, A de o sí, dúas. falso. Dios mío. Sí ou non? Tan máis ten, agora A mí non me da igual, que hai Depois cartas. do 10.000... Ah, pero tedes 5.000 euros aí. Podemos levar 10.000 igual. Sí o sí, falso. Certo ou veña. falso? Sí, non me acordo que tocaba, pero falso. Falso dixeron. Pois símbolo saber de contado. E é falso, home, é falso. É falso. O gato era burlón. É burlón. Tocaba o saxo. Tocaba o saxo e Coqui. saxo. Sí Coqui que era o que guitarra. cantaba e tocaba a guitarra. E a trompeta Era era o frontman. Sí, Sí, menos, señor. menos estudiar de todo. Xa o digo, pai. Matruxa número 10. Pai ou fillo? Quen a apreta? Ah, don Diego, tiño ganas. Dalle logo. Non está Valeira, ainda non. De momento ten 500 euros. Plantámonos. Outra. Panel de premios, por si acaso. No. Nin de broma queredes abrir unha máis. No. Preferides sumar de Se pouquiño en abrimos, pouquiño. A ver, hai dúas de 1.000 e unha de 2.000. Pero pode ser que non teña nada, claro. Unha a 3. Hai unha de 500 que está Valeira, pode ser esta. Hai 3 de 500 que teñen algo máis. Asegurámonos esos 500 euros? Sí, aseguramos. Cartiños ao peto? Sí. Pois 500 euros máis que suben á banca esta familia de inmigrantes, este pai e este fillo. 6.000 euriños. Pois xa vai mellorando moito, Son os que imos no bar, non no Sí, bar máis. así, pero hai dúas vacías aí que non marchas para casa sin abrilas. E quedan menos roldas. Bueno, menos se gafe. Hai dúas baleiras a ver se non as tocamos. Un pouco de sorte. De momento, esta de 500 tiña algo máis. Tiña algo máis. 1.000 euros tiñaos. Pode ter 2.000, como pode estar Valeira. A ver cal dos dous casos é. O que menos nos gustaba, tiña 2.000 euros. Pero a cousa vai mellorando. Temos 6.000 euros e imos a rolda número 6. E vos diredes. A ver, quitam a 4 ou a 6 ou que sei. A 4, veña, total que máis dá. Sí, veña. A 4 mesmo. Sí, a 4. Están perdidos, eu creo. A 4 logo. Sí, o sí, unha vamos a abrir. Pois alá, eles, se queredes abrir a Valeira e perder os cartos, oye, falla tamén a pregunta, que tedes 5 categorías aí. Se é todo malo, todo malo. É que nunca tan cerca tú, vengo, entón comprende a miña... Pois anímate un pouco, agora que estás cerca de navegar. Pero, anímate. Non me dá, claro. Este é como, claro, é a primeira vez que veñen, eles non teñen presión. Que? Pero imagínate que vou marcho tres... ter que volver para a semana Temos que volver, temos que volver. No, ti no, ten que ser outro máis, hasta que vou consumir a xente. No, desta va desempaquetados. Ou marchados ou por correos, Sí, pero sí, desta, sí. amigo, Va, the last one. Non gano nin pos peajes.
Mira, primeiros auxilios hoxe non a vou dicir, porque xa sería arriesgar moito unha vergonza. Delfíns mismo, tío. Delfíns. Sí, a ti dache igual todo. A mí dame igual. Sí. Mentras veña carto. Delfíns logo. Pregunta. O delfín máis famoso do cine chamábase Willy, certo ou falso? Falso. É falso que... Era Flipper, non? Flipper era o delfín, Willy era a ballena. Willy era a ballena. Liberaza afirmo. Willy, está clarísimo. Sí, sí. Clarísimo. O máis famoso do cine chamábase Flipper. Viste as películas? Sí. Eu Flipper, sí. E o Willy tamén. E gustou-vos? A mí encántame Willy, cando ponen en Navidad o ves outra vez. Flipper era unha serie, Eu... Bo detalle. Bueno, falso. Pero marcamos Falso. falsísimo. Los de Mianzo non van saber de delfíns, hombre. Comprobamos. Claro que é falso por forza. Por forza. O delfín famoso era Flipper, como ben dicíades. Willy era a orca de Liberada Willy. Bueno, dixen Efectivamente. ballena, Bueno, anda, son familiares, Ballena primos, como decía Damián segundos. tamén. Non hai caso. O importante, falando de ballena, é que non veña baleira esta. Claro, Falando así, medio un castrapo. Que postos a abrir unha baldeira, prefiero que sea xa. Home, si canto antes mellor, pero se podemos evitar lo que nos queda, era o tal, non? Sí. Apertamos o botón, a ver que hai dentro desta número 4. Veña, dale ti, que teño que ver. E aí está a baleira. Chocolou. Aí estaba unha das baleiras na número 4, Magua. Magua porque íamos ben, tiñamos na banca 6.000 eurazos. Que lles pasa? Chocolou pa a barredura que se van. Alá foi o can que a viga toda. Cachi na mar. Menos mal, como dicías ti, de sacar unha baleira canto antes, a ver se a outra a evitamos, e podemos sumar o que nos queda. Recordamos, temos a axuda do comodín do raio X. Pero temos que atinar ben, porque o máximo que podemos gañar son 2.000 euros. A ver se os conseguimos, non está nada. Penúltima rolda. Ánimo por Dios. Ánimo por Dios. Mas hai que... Estás pensando que hai que acertar a pregunta tamén, que estamos dando por feito que vamos a acertar as preguntas. Esperemos. Ahora sí que vou deixar esa para o final. Escollo outra calquera, eu que sei. A dúas, que as dúas. Sí, por si... A dúas logo. Estará todo tan vacío por aí, logo así. É o que máis ten. Veña, a dúas, só, sí, a dúas. A dúas. Pois a dúas logo. E a penúltima pregunta sobre que a queredes. Non sei se escoller primeiros auxilios agora, por si a fallar ahora tamén a acertar na última algo. Estás acertando todo, máis. Estou asobrado contigo. Bom, pero se me preguntan os tratamúsicos, Calquera. Nunca tal viu o pai, Nunca... Por si acaso, primeiros auxilios non nos digas. Di, por exemplo, salsa do mundo ou verbas. Pois, é que primeiros auxilios vou acabar dicindo, xa verás, pero veña, verbas. Verbas logo? Verbas. O verbas xogamos. Que haberá aí? Un larapeteiro é aquela persoa que conta cousas que debería calar. Non vai por ninguén, Certo ou falso? En mi vida oín Lara Peteiro, máis. Lara Peteiro, a ver, sí, Peteiro, que se chama a boca, sí. En laretas, non, ali dicimos laretas. A ver se hai laretas en galego. A laretas igual a castellán. Eu que sei. Usámoslo como dindo público, que tamén... Era o propio, non? Era o Vexo propio, que xa claro. estás metido na dinámica, era a penúltima, a última opción para poder usar. Collemos o comodín de consulta e a ver que sabe o público desta verba tan fermosa como é Lara Peteiro. Silencio, por favor, miradas á fronte. Aqueles cojones, pero xa sabe. A ver, eu que sei, así a xente maior é máis lista que a min, por lo menos. Aquel señor de gafas. E algún pequeno tamén, mira igual, moito para nós. Ten... A ver, Aquel señor de gafas. O do polo rosa. Sí. Pois por señor do polo rosa. A ver se sabe ou non sabe. Imos con el. Graciñas. Que tal, moi boas? Fan musiquiño aí. Aí, graciñas, home.
Que tal, como estamos? Como se chama? Manolo. Manolo, encantado, Manolo. É donde és, Manolo? Porriño. És de Porriño. Moi ben. Este son de Vimianzo, pero mira, ti, co pai de Juan, tes aí unha similitud xa que é no estilo. Sí. Parecido, gustou vos o dous o rosa, o polo rosa. Ti, larapeteiro é unha verba así que usas ti, sonache. Bueno, eu esa palabra non suelo utilizala, Non a tes escoitado. pero me sona Pero pode ser. un poquinho, sí. Que pode ser. Pode ser así unha persoa que conta cousas que debería calar. Sí. Laretas, decía Juan Sí, Fillo. por exemplo, como o amigo Fidel que temos aquí. Ese é un pouco larapeteiro tamén. Tedes aquí un laretas con vos. Sí, o panadeiro. O panadeiro. Sí. Aquí hai mal rollo. É panadeiro de Porriño, Fidel. No, era de Porriño, era de Tui. Era de Tui. Era panadeiro de Tui. Era. Era? Sí. Era porque foi para arriba xa. Agora anda de larapeteiro. Dios mío, aquí vai acabar facendo lo que la verdad esconde. Pero morreu ese señor. No, está aí, está aí. Vale, pensei que por reventar. Que pregunta por Fidel vas a ver moito salta por Que tiñedes un problema de Marcos ou algo? No. É malo paso ás veces no público, nunca sabes por onde te sale a xente. Eu para mí diría que é certo. Dirías que é certo. Bueno, por logo de Fidel non lle vou preguntar nada, por si acaso. Si queres podes preguntar. Que seades moi amigos entre os dous. Sí, no, vamos ver. Non tedes ninguna finca que linte que a outra. Estamos na mesma coral, Estás na mesma coral? Sí. Bueno, pois non dedes o cante, cantade xuntos, en armonía, e sede moi felices. Manolo, moitas gracias, amigo. A ti. Vou para lá, entonces. Sei que tu vai a roces co amigo. Era Fidel, dixen, ahora me matou, non sei, bueno, eu que sei. Lara Peteiro, el sonáballe, a Manolo sonáballe. A ver, a palabra sí que ten pinta de Lara, de laretas e eso tal, é peteiro de boca. Pero eu así todo asunto, Dios, non oíla nunca, nin vela en lado ningún, nin nada. Entonces estamos entre, porque se parece dicir certo, pero se cada tamén é inventada. Quen sabe? Esa é a dúda, é a única dúda. Claro, sí, Marcar, algo, temos que marcar. Eu diría falso, Ou non, que dixemos certo. Dicimos certo que foi que o primeiro dixemos. Pois veña, certo. Dixestes certo. Manolo do público dixo certo. Non hai por que fiarse do público, pero... Sí. Sí, mira, o público sempre me acertou, das 700 veces que vin. Fiámonos logo. Sí, veña. Dicimos certo. Certo. Certo, din. E certo é. Pois claro que é certo, home, claro que é certo. Moi ben, Manolo. Moi ben, Manolo. Gracias. Dallo xamón. Este daba yo, Dallo xamón aí a Manolo. Ben o ben o si merece. vamos algo, igual ganas un samón, Manolo. Lara Peteiro é o mesmo que un lareto, cunha lareta, unha persona que fala, ademais, fala cando tiña que estar a veces caladiño. Boneca número 2, penúltima boneca que imos abrir neste Ti Verás. Quen apreta o botón? Boneca importante. É verdade. Preto a ti. E cartos ten, 500 euros. Panel de premios. Hai dúas por riba desa, pero tamén pode ser que non teña nada. Eu coría esos 500, tío. Plantados, xa lle biches medo, xa... É que volver a marchar sin cartos, tío, tasme que entender, Ti vas todos os días e cobras todos os días. Eu nunca, tío, nunca. Nunca, sabes? Por algo será tamén, por algo será. Jova, claro, ti traballas aquí, eu non. Sí, son pequenas diferencias, claro. Pero bueno, veño a veces que cairades, sabes? Queredes plantar con 500 euros? Sí, Hai dúas de 1000 por riba, Abrimos unha máis. Unha a dúas. Abrimos unha máis ou así, ainda queda outra máis de 1000, Pois veña, dalle. Veña, va. Moi mal se nos ten que dar. Xa. Vamos a por ela. Todo va só. Bueno, pero isto que é? Tremendo. Miña nai querida, ven todo ao revés, Eu xa... Ahora sí que non volvo máis, ainda que queiras. Pero, por favor, pero que fixache na tua vida para que o karma che devolva isto, Dios mío, querido? Había unha sola baleira, dúas que tiñan algo máis, e fomos dar ca baleira. Panel de premios, vimos ver por lo menos o que nos queda da rolda final. Hai dúas de 1000, hai unha baleira, temos o comodín do Raio Xe, por tanto,
temos 100% seguro que imos xogar polos 1000 euros. Porque se dades cunha baleira ao principio, poderemos cambiar polos 1000. Esperemos. Menos mal que temos o comodín. A ver como acaba isto. Na rolda final. Rayo Xe. Sobre que boneca o Esta é a aplicamos? última, non? Bueno, pois a un. A un logo? Cada unha. Era que che gustaba a ti a un. Pola un imos. Non, ahora dísenos a... Ah, e agora quería cambiar o pai? No, dicen a un xa salindo da casa. É que aí está Tamén todo o meu vacío. número é o 7 empezou a mira para aí, tío. No, a unha. Agora xa foi a un. Sí, deixe un. Veña. Sobre un aplicamos o Rayo Como Xe. os rayos, non? E non está a baleira, ten os cartos. Vale, hai que acertarme na pregunta de onde... Ten 500 e tamén ten 1000 euros. E aí están tamén os 1000. Depende da pregunta. Cambiar non imos cambiar, non? No. Xogare... No, digo, porque xa vin de todo aquí. Si a cambio abra vacía, fijo, como xamo con nós. Mantemos esta boneca número 1, xogamos por 1000 euros. Iso sí, quedanos xogar, saber con que categoría final nos imos despedir. Que pregunta queredes? Salsas do mundo, sargadelos ou primeiros auxilios? Pimiado xa non está. No, xa, pero No, a ver, xa foi. primeiros auxilios xa é unha vergonza a nivel personal, sabes? Se a fallo, jova, dirán, este cojones estudia. Pero tampouco creo que puxaran tan complicada como para ter que ir mirar ali. Salsas do mundo ou primeiros auxilios? Juan Salsas Pai, do mundo, tío, prefiero fallar unha que non teño nin idea do que son as salsas que a fallar... Efectivo, iba a dicir. Salsas do mundo. Salsas do mundo. Sí. Sodes de comer vos, sodes comedores. Eu sí, eu. Gustamos as salsas, gustamos o pear aí. O salmón, nada máis. Só o xamón. Xamón co Xamón, salsa, non xamón lle pega non. moito, pero bueno, imos á pregunta final, a ver que pasa. Silencio, por favor. Última pregunta. Chimichurri é unha salsa composta de perexil, ourego, allo, vinagre, aceite e chile. Certo ou falso? Eu digo certo. Chimichurri... Pero chimichurri non pica, non é da picante, non? Eu digo verdadeiro, certo. Uf, que baixón teño ahora así aquí. Eu diría que todo, sí, pero a mí o chile non me sona. Chile pareceme moi bravo para chimichurri, pero... Espera, sí, que eu que se llevou a picante ao churrasco, non? Claro, chimichurri é salsa de churrasco. Veña, certo, non me quero romper máis a cabeza, Pois quero certo, saber se... veña. Hai ansia de churrasco por aquí por o público. Chimichurri gusta moito. Un sabonciño así con chimichurri por riba. Bueno, home, hai pa todo. Tamén hai quen lle gusta as películas de Steven Seagal, ou de Chuck Norris, eu que sei, pero... Tronte músico. Xamón e chimichurri. Perexil, ourego, allo, vinagre, aceite e chile. Tenos todos, non? Según vos. Fa que son moitísimos como para sabelos todos. Pero convertelo comido, digo eu, non? A ver, eu o ourego entendo que é orégano, non? Sí, entender ben. Podes dicir ben ou mal, pero se iso dices mal é orégano, se dices ben é ourego. Non me peja nada ali. As outras cousas sí, porque de feito eu fajo na miña casa que na fai son eu. Pero non lle meto orégano, non lle meto, tío. Ourego. Cara, que pode haber unha delas que non o leve. Claro, a mí o chile pareceme moita animalada pa... Home, non é ácido sulfúrico para meter ao churrasco. Home, non te vai matar, ó. É todo como dices. Darache un picantiño, pero eu que sei. Non sei se lle pega ou non lle pega. Suerte, tío, vamos a fallar. E todo isto é a sorte. Bueno, certo. Home, a ver, a sorte. A sorte, falamos da salsa do churrasco, que é un plato que en Galicia moi raro, a veces se ten comido. Churrasco non é un plato que se coma moito tampouco. Tu te unha pregunta que igual si dá moito que pensar. Salsa do churrasco, que é o chimichurri. Claro. Que unha vez o comeríades. Eu orégano nunca lle metín a salsa de churrasco. Xa, pero nós non somos cociñeiros. A me quedo na casa faino como quere, claro, eu que sei. A miña nai de tortilla botella de leite tamén. O ingrediente da tortilla non é, pero pues quedalle moi ben, quedalle moi ben a miña nai. Falso, porque orégano e chili xa son dúas que dudo. Falso. Entón, olha, que vos queirades? Agora si que xa non vos te leo máis. O que me digades, Marco. Ou certo ou falso. Non vos quero nin mirar. Mira, vou mirar para o chau, así. Jo, vamos. Falso. Dixeron falso. Como a gaso. O público cree que é falso. Sí. O público cree que é certo. Sí. Ui, o certo sona máis que o falso. Pero igual a xente non fai o chimichurri ben na casa, tal, xa, eu que sei. Pois hai non facer ben. No, a partir de agora sí. A partir de agora, por lo menos, vade saber como se fai a receta original, seguro. Chimichurri, dicimos que leva perexil, que leva ourego, que leva allo, que leva vinagre, que leva aceite, que leva chile. Comprobamos.
Bueno, por favor, agora. Venga. Eu marcho. Eu marcho. Xa mira, saca eso. Non veño concursar máis aquí nin contigo de parece. E que facemos? É a terceira vez que pasa isto. Chamamos a un psicólogo ou algo para superar este bache ou... Dios mío, a terceira vez que nos pasa. Fallamos a pregunta. A número 6 era a que está a baleira, a número 9 guardaba outros 1.000 euros. Hai veces que a cousa cando non está de ser, non está de ser. E oixe, Juan, igual unha cousa da parella, igual isto a televisión... Que va, non volvo máis, alá ningún. Sabes? Igual é mellor dedicarse a outras historias, non sei... Traballar. Traballar, por exemplo, traballar, unha boa dedicación. Mesmo un aplauso, por eso. Así é a vida no que verás, a veces gañase, a veces aprendemos algo de churrasco, gañades dous amor, familia, polo menos, moito ánimo, moita sorte, moita saúde, que é o importante, e a vostedes, grazas por acompañarnos unha tarde máis. Vémonos, ata a festa.